Aumentar a seguridade viaria na rede de estradas provinciais e reducir a velocidade nas rúas dos cascos urbanos. Son as principais metas que busca conseguir este Plan Provincial de Mobilidade e Velocidade Segura. Despois de presentarse noutras comarcas, esta mañá foi a presentación oficial do Plan Móvese para a comarca do Salnés e o encargado de transmitir os detalles do mesmo aos concellos da zona foi o deputado provincial de Mobilidade, Uxío Benítez. O acto tivo lugar no Salón de Plenos da Illa de Arousa. Consiste en resolver este problema de único xeito que nós consideramos que é posible, que só se pode calmar o tráfico, só se pode lograr unha velocidade de 30 km/h, que é a velocidade que se considera na que un accidente, un impacto entre un vehículo e unha persoa pois non ten risco de que un accidente mortal, un accidente grave, pois a única forma é con dispositivos físicos. Este plan de calmado de tráfico inclúe a colocación de pasos de peón sobre elevados e reductores físicos de velocidade. En concreto, no Salnés, o plan supón unha inversión de case 600.000 euros. O deputado anunciou que mañá mesmo se adxudica este plan e que as empresas comezarán a traballar dentro dun mes. A aspiración é que a finais do verán estén executadas todas as actuacións. Que presente precisamente o plan Móvese da comarca aquí no Concello da Illa ten unha razón, porque estamos nunha fase moi inicial de tomar os primeiros contactos para remodelar unha das rúas provinciais que temos aquí no noso término municipal, que se trata da Avenida Castelao. O alcalde da Illa, Carlos Iglesias, aproveitou tamén para anunciar que un dos temas que se están a debater nestes momentos no pleno do Concello é a peonalización de varias rúas do centro histórico do municipio insular. Vaise a proceder a unha remodelación no futuro, que está en fase de redacción, para reducir considerablemente o tráfico no centro, empezando por esta primeira rúa. Se vai a eliminar un dos sentidos de circulación, se van a gañar espacios para o peatón, para o usuario peatón, ciclistas, etc., reducindo drásticamente o que é o tráfico rodado de vehículos. Este debate sobre a humanización do centro da illa supón unha modificación orzamentaria na que se habilitarán uns 8.000 euros cuxo destino será completar unha subvención da Unión Europea orientada á redacción dun plan de mobilidade urbana sostible.